no que o cadro de Milo conseguiu unha vantaxe tamén relativamente cómoda con 0-2 que lle permitiu un pouco xestionar esa diferencia. O primeiro tanto do encontro chega de penalti nesa acción. O colexiado estima que hai mans, as típicas mans, Óscar, que vemos durante toda esta campaña, de Rudi, neste caso. Sí, que despertan moitas dúbidas na meirande parte das ocasións, porque estimar que nos recreos é a man pegado ao corpo. Claro, estimar que iso é unha man involuntaria que é moi complicado. Despois no tempo de primeira veremos un penalti, sí, claro, no que a man vai o balón, que é cando é penalti. Pois o caso que están sinalando absolutamente todos. Beneficiouse o Celta B desa infracción, Carlos David marcaba, era o minuto 21, e antes de marchar aos vestiarios, nesa xogada un pouco embarullada, marcaba Carlos David o 0-2, o primeiro fora Mateo, transformar o penalti, Carlos David marcaba o segundo, con 0-2 marchaba ao descanso o Celta B, e aos 13 minutos da segunda metade, o cadro galego vería como lle acurtaban distancias con ese balón afortunado que lle cae aí a Rudi, o mesmo xogador que fixera o penalti, pois mira, puido resarcirse, o Xetafe B despois non puido facer moito máis, o Celta B con este triunfo segue nos postos de promoción de ascenso.